É posible vivir 100 anos sen problemas de corazón. Baixo este título tan descritivo, o doutor González Juanate impartirá unha charla sobre os hábitos e estilos de vida que axudan a previr cardiopatías. O título, É posible vivir 100 anos sen problemas do corazón, realmente esconde o contido da conferencia. E é, que hai que facer para iso? Un pouco que é o que pretendemos trasladar, non? Hoxe en día vivimos nunha sociedade que nos impón moito hábitos, que nos impón moito costumbres, que nos impón moito a forma de vida. Entón, é unha pequena reflexión, ou esperamos que xa unha pequena reflexión sobre todo eso que facemos a diario, sobre todo eso que deberíamos facer, e sobre todo que é o que queremos da nosa saúde no futuro. Entón, pois esa é a proposta, non? O Concello colabora coa Asociación das Peñas de Boiro na organización do evento que conta co mecenado do Grupo Chicolino. É cuestión de traballo e de apoio non só das administracións, sino tamén das empresas, como ven hoxe di aquí King, que JJ Chicolino tamén apoia financieramente este tipo de iniciativas. Iso quer dicir dun pobo e Boiro é un pobo moi, moi ativo e desde o Concello seguiremos que sigan nesta línea. Polo momento xa hai máis de 200 inscritos, polo que os organizadores non descartan completalo aforo ata as 289 prazas na Casa da Cultura da Cachada. Tra a charla prevista para as 8 da tarde, abrirase un coloquio, no que está prevista a participación do presidente da Deputación. Aínda que a entrada é de balde, é preciso retirar invitación, contactando coa Asociación As Peñas a través do teléfono 639-354191 ou no enderezo electrónico peñasboiroac@gmail.com.